Mulleres en Acción, a Asociación Feminista que la reunión de muchachas errabudas en Loita sumaron forzas para concorrer xuntas a folga feminista prevista para este xoves. Unha folga laboral, pero tamén de cuidados, nas que animan as mulleres a sumarse o paro sen asumir ningunha tarefa no fogar e colgando os mandis das fiestras para secundar esta xornada reivindicativa. Animamos a que cada unha, na medida das súas posibilidades, a secunde a folga laboral. Queremos decir que se hai alguna muller que tenga algún problema laboral por secundar a folga, que hai unha caixa de resistencia que pode contactar con nós e que intentaríamos axudala pois, con asesoramento legal ou, bueno, o que fixera falta. Mulleres en Acción convoca ademais unha concentración para o propio xoves na Praza do Concello de Ribeira a partir das 8 da tarde. Este acto súmase aos que os colectivos xa están a desenvolver durante semanas, como o ciclo de cine feminista que acolle o Centro Cultural O Fervedoiro todos os domingos, ou o certame de murais feministas no que participarán os distintos institutos e centros educativos da comarca. Bueno, aquí en concreto, no Centro Social, o Aquelarre, ou a Asamblea Feminista da Barbanza, vai levar a cabo, que empezou xa este domingo pasado, un ciclo de cine feminista. Entón, todos os domingos, ás 7 da tarde, aquí no Centro Social O Fervedoiro, podedes vir a ver as películas e despois o que se trata é de charlar un pouco sobre elas. O vindeiro venres imos falar das mulleres na ciencia e imos rematar o día 23 falando de mulleres senlleiras de Boiro, de mulleres represaliadas e mulleres que para nós son referentes e que son as que foron abrindo un pouco os camiños polos que hoxe transitamos, non? A este respecto tamén está convocado un paro na educación por parte dos sindicatos estudantis. Na folga estudantil estamos convocadas todos os estudantes a faltar, estamos respaldadas por os diferentes sindicatos estudantis.